Pídevos. Todos pa' aquí. Como pon de relevo a declaración das Nacións Unidas para este 8 de marzo, investir nas mulleres é acelerar o progreso. Co peso que ten a enxeñería neste campus, creo que todavía temos moito que traballar para aumentar, pois, por exemplo, a porcentaxe de rapazas que se matriculan nas nosas enxeñerías. O 70,6% da poboación está apoiando as reivindicacións do feminismo. Así que tamén temos que estar moi optimistas e seguir traballando porque o traballo dá os seus froitos. Sinto que no espazo académico debemos ter moi en conta esta natureza de que o humano non quere ser inxusto e traballar dende un diálogo e aproximación a esas posturas distintas, simplemente explicando por que están sendo inxustos. Cada 8 de marzo conmemoramos ritualmente a posibilidade dunha nova sociedade. Neste sentido, reivindicamos a importancia do traballo desenvolvido polas unidades de igualdade das universidades e exiximos que a perspectiva de xénero se integre en todas as políticas universitarias.